O Concello de Lousame abre o prazo de inscripción no Servizo de Ludoteca do seu programa de conciliación Lousame Concilia. Estará aberto ata o vendres 16 de dezembro. Trátase dun servizo de cangurase para nenos e nenas de 3 a 12 anos. Terá lugar durante os días laborables dos períodos de vacacións escolares. O Concello de Lousame convoca 20 prazas para os próximos tres períodos vacacionais. O Nadal, o entroido e semana santa. As familias poderán anotarse nun dous ou tres períodos vacacionais ofertados. Para anotarse, terán que cubrir e asinar o correspondente impreso de solicitude e presentar a última nómina ou recibo de autónomos. A hora de establecer o baremo para admisión dos pequenos, o Concello de Lousame otorgará tres puntos aos menores empadroados en Lousame, cunha antigüidade mínima dun ano dous puntos a aquelas solicitudes con dos proxenitores empregados e un punto no caso no que un dos proxenitores traballe. Tamén se otorgará un punto aos que non superen os ingresos establecidos para unha situación socioeconómica familiar. En caso de empate na puntuación, aplicarase a orde de entrada da solicitude no rexistro do Concello.